Señor Balseiro. Gracias, señora presidenta. Señoras diputadas e señores diputados, señora conselleira, gracias por asistir a este debate. Señorías, como representantes políticos de Galicia, unha das principais potencias pesqueiras da Unión Europea e a primeira comunidade marítima de España, estamos chamados a ofrecer solucións alí onde temos constatado a existencia de problemas que afectan ao sector pesqueiro galego. Tan só é preciso achegarse a calquera dos 128 portos do noso país e ter a oportunidade e vontade de escoitar aos profesionais do mundo do mar, para comprobar a dificultade que se atopan a diario cando se trata de cubrir as tripulacións mínimas exixidas pola normativa estatal para o despacho dos buques pesqueiros. É certo, señorías, que esta non é a primeira vez que nesta Cámara falamos sobre este problema. Xa o fixemos, e hasta o da hora fixémolo sempre, como iniciativa do Grupo Parlamentario Popular, antes e agora. E, polo tanto, é xusto que, diante dos representantes do sector pesqueiro, representantes que hoxe nos acompañan na tribuna de invitados deste Parlamento, aos que, por certo, transmito o meu saúdo e o agradecemento do Grupo Parlamentario Popular pola súa asistencia, así como o alcalde de Burela, preocupado tamén por este tema que tamén nos acompaña, e iso temos que comenzar recoñecendo que ata o de agora non fomos quen de ofrecer unha solución a esta problemática. Moi probablemente ten que ver ca complexidade da solución en sí, unha reforma dunha normativa estatal que depende directamente da Dirección Xeral da Marina Mercante, que están implicados os Ministerios de Fomento, de Medio Ambiente e de Emprego, complexidade porque se trata de buscar un equilibrio e de facer compatible as exixencias en materia de seguridade marítima e laboral coas exixencias de operatividade dos buques pesqueiros. Pero é certo que moitos coincidimos en que o verdadeiro problema ata o da hora estaba no anterior goberno estatal do Partido Socialista, que non tiña sensibilidade co sector, eso sabémoslo todos, que non tiña vontade de ofrecer solucións, tamén o sabemos todos, e de nada valía que en Galicia tomáramos acordos cando esos acordos chegaban a Madrid e descansaban no fondo dos queixos. E se nos atopábamos coa xordeira e co muro infranqueable dun goberno do Partido Socialista, atopábamos tamén ca xordeira tamén dun ministro, o ministro de Fomento, que presumía de ser galego, pero facía oídos xordos ante as reivindicacións do sector pesqueiro galego. É certo, señorías, que co cambio de goberno mudou esta situación. E hoxe o Parlamento de Galicia, unha vez máis, ten a obriga de volver a liderar esta petición, facéndose eco única e exclusivamente das reivindicacións do propio sector pesqueiro. É certo que é necesaria a reforma da normativa sobre tripulacións mínimas e facelo, ojalá seña así, con maior consenso. Eu agradezco de antemán que a iniciativa houbera despertado boas sensacións na oposición, dado que calquer dos tres grupos da oposición presentaron emendas, e xa lles digo que por nós vamos a chegar a un acordo. Nós estamos dispostos a aceptar o 80% da emenda do Partido Socialista, estamos dispostos xa de antemán a aceptar o 80% da emenda do Bloque Nacionalista Galego. Por consenso non vai fallar o grupo autor da iniciativa cando nós vamos a aceptar o 80% da emenda do Partido Socialista e nós vamos a aceptar o 80% da emenda do Bloque Nacionalista Galego. De tres puntos vamos a aceptar 2 de cada. Por iso, señores do sector, xa ven que o ánimo é total a chegar a un consenso en este sentido, que sei do moito que lles preocupa e do moito tamén que lle preocupa ao grupo maioritario desta Cámara, ao grupo que sustenta a acción do Goberno, en definitiva, ao Grupo Popular de Galicia. Porque esta non é unha iniciativa partidista, por iso queremos chegar a un consenso. Esta non é unha iniciativa nin siquiera do Grupo Parlamentario Popular. O Grupo Parlamentario Popular o único que fai con esta iniciativa é facerse eco da voz do sector. En definitiva, é falar co sector,
baixar aos portos, escoitar aos mariñeiros, escoitar aos armadores e, en definitiva, trasladalo ao Parlamento de Galicia. Por eso dicimos que esta podemos dicir que é un amplio consenso co sector pesqueiro, e ese amplio consenso que tuvo o Grupo Popular co sector pesqueiro é o amplio consenso que quere ter cos grupos desta Cámara no día de hoxe. É certo que a orde ministerial que regula as tripulacións mínimas de seguridade a bordo dos buques data do ano 1964. Os profesionais creen que non responde á realidade actual, que está máis que soleta, non ten en conta os avances tecnolóxicos que se introduciron nas embarcacións nos últimos anos, e cando se publicou esta norma pouco podía imaginar o legislador que o seu vigor superaría os 45 anos, 48 concretamente, e conviviría con adiantos tecnolóxicos como Internet, a radio baliza, as caixas azuis que hoxe os barcos levan a bordo, e todos os automatismos incorporados á actividade pesqueira, adiantos tecnolóxicos nos equipos de captura, nos equipos de navegación, nos equipos de propulsión e tamén, como non, nos equipos de comunicación nos últimos 48 ou nos últimos 50 anos. Con todo, os argumentos do sector non se reducen únicamente a que a normativa quedouse obsoleta. Refírense tamén á disparidade das legislacións existentes entre os países da Unión Europea, que sitúan a flota galega en desvantaxe e nunha posición de discriminación. Porque, señorías, pescamos nos mesmos caladoiros e prácticamente vendemos o 80 ou 90% nos mesmos mercados. Polo cual, esta é unha situación que hai que mudar. E desde o Grupo Parlamentario Popular vamos traballar arreo co Goberno de Madrid para mudar esta situación. Esta é unha situación, en definitiva, injusta para a flota galega. É unha situación injusta para os galegos e para as galegas no seu conxunto, pero moi especialmente para os galegos e as galegas que se dedican ao mundo do mar. Os profesionais do sector aseguran así que, e o Grupo Popular o puido constatar, que en España a legislación é máis exixente que outros países, por exemplo, que en Reino Unido, por exemplo, que en Irlanda, máis exixente no número de titulados que deben levar a bordo e que supón a flota española en inferioridade de condicións. Por exemplo, a normativa inglesa. Todo buque con potencia inferior a 750 cabalos non ten necesidade de incorporar ningún titulado mecánico e pode despachar un titulado de ponte con coñecementos mecánicos. E como pode a nosa flota, cando pesca nos mesmos caladoiros e vende nos mesmos mercados, competir con eso? Por eso o sector considera que este é un asunto de vital importancia para a flota española e para a flota galega. Por eso o sector considera que é un asunto de vital importancia para salir tamén e axudar a salir da crisis na que estamos a vivir. E por eso hoxe aquí facemos unha proposta construtiva, pero máis que construtiva, o Grupo Popular considera que estamos a facer unha proposta necesaria para o sector. E o que nos pide o sector é que nos poñamos de acordo, primeiro, para que se proceda á revisión da normativa vixente sobre as asignacións de tripulacións mínimas. Esa normativa que leva preto de 50 anos en vigor e se adecúa ao actual sistema de formación profesional dos tripulantes. Segundo, que se senten as bases para armonizar as exixencias legais dos cadros mínimos de tripulación a nivel comunitario. E terceiro, que estudiemos a posibilidade de establecer un marco legal común nas atribucións dos titulados náuticos pesqueiros para todos os países de Europa e, ao mesmo tempo, homologable dentro da Organización Marítima Internacional. Queridos amigos, señorías, o Partido Popular é certo que tomou esta iniciativa despois de escoitar o sector pesqueiro. Vaya rematando, por favor. Termino, señora presidenta. Ahora esperemos que a oposición estea á altura das circunstancias. A mensaxe que pode dar este Parlamento é clara. Galicia, que lidera o mundo do mar en Europa, ten tamén a valentía, ten a disposición, pero, sobre todo, ten o ánimo para seguir liderando as solucións. Soubemos desde o Grupo Parlamentario Popular escoitar o sector e soubemos desde o Grupo Parlamentario Popular traer as solucións á tribuna do Parlamento. Antes, que xa trouxemos, e agora. Só me cabe, señora presidenta, e termino, unha pregunta. Poderemos contar con vostedes para sacar con consenso
diante dos representantes do sector esta iniciativa que estamos a traer hoxe aquí. O 80% da emenda do Bloque e o 80% da emenda do PSOE o Grupo Parlamentario Popular acepta. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.